das sensacións extranas que teño como diputado, e é que na realidade sucede un montón de cousas que non entran nesta Cámara. Poucas debates máis relevantes imos facer nesta legislatura que o modelo de financiamento autonómico. Poucos máis relevantes, non? Porque todos os recursos que estamos demandando na sanidade, na educación, nas infraestructuras, teñen que vir de aí, do modelo de financiamento autonómico. Nós temos unha cifra. Para recuperar ao menos o que tiñamos antes de que empezara o austericidio, fan falla, entramos actualizados 2.650 millóns de euros máis. Por tanto, o debate o que está sometido ao país é un debate de enorme trascendencia. Nese sentido é raro o que sucede. É raro no sentido de que un non sabe se o Partido Popular o único que fai é non traer o debate a esta Cámara ou si directamente non está participando na conformación dunha decisión de extraordinaria relevancia para o Estado e para Galicia. Eu preferiría a primeira opción, que nos manteña os deputados e as deputadas da oposición fora do debate e que este facendo algo. Por que o digo? Porque a Comisión de Expertos está moi ben, Galicia ademais ten o mellor experto que podía elixir para participar nese debate, pero todos sabemos que iso non é un debate técnico, que o que va a facer esa comisión de expertos é marcar as liñas do xogo donde se van a formalizar os acordos. E esos acordos, sin ninguna dúbida, implican decisións políticas de enorme relevancia. Non se pode facer un modelo de financiamento autonómico acaído para o noso país sin unha reforma fiscal. Non se pode ter un modelo de financiamento autonómico que nos nutra dos recursos suficientes se non hai unha reforma profunda do modelo, se non hai máis soberanía fiscal. Nese sentido, a sensación que eu teño, dende logo, que tengo no meu grupo, é que vamos camiñando cara a unha decisión que si o sistema ten que estar en funcionamento a 1 de xaneiro do ano 2018, pois habrá que tomar rapidamente, e que o Parlamento de Galicia, a sociedade galega, permanece ao marxen dese debate fundamental. Nos, nese sentido, apoyamos a moción do BNG. Non nos parece mal a emenda do Partido Socialista, porque, tal como os organismos parlamentarios, plantear que en xuño tengamos ese debate, non parece que sexa posible. Nos, en ese debate, imos aportar a nosa propostas, as nosas ideas, que eu teño sintetizado aquí nun decálogo que ten como os 10 mandamentos un principio fundamental, e é que necesitamos un modelo que avance ao mesmo tempo en máis recursos e en máis poder fiscal, e que se concreta na necesidade de acadar unha maior soberanía e autonomía fiscal para o noso país, en ter máis poder fiscal para que podamos incrementar os ingresos actuando sobre as actuais figuras tributarias ou creando outras novas, en potenciar a nosa autonomía financiera, en asegurar a suficiencia do sistema co objetivo mínimo de recuperar no ano 2008 o nivel de ingresos previo ao austericidio, unha reforma fiscal que incremente os ingresos e tamén modificar o reparto dos recursos entre os diferentes niveis do goberno para que se corresponda os ingresos cas necesidades de gasto que xa teñen moi asumidos as comunidades autónomas e as administracións locais, revisar en profundidade o Fondo de Compensación Interterritorial, porque é preciso que aumente tanto a súa cuantía como que se manteña uns criterios de reparto que respeten a participación histórica do noso país, a realización dunha estimación precisa do custe real da prestación dos servicios públicos en Galicia, combater a desfiscalización, especialmente a que está se producindo sobre as figuras tributarias que gravan a riqueza, mudar o método e o procedimento de estimación dos ingresos e desenvolver unha esencia tributaria consorciada. Isto sería o decálogo que nos propoñemos como elemento para ese debate. Pero como a moción era a necesidade de debatir, nos o reafirmamos. Este non é un debate da Comisión de Expertos, estamos perdendo tempo, se está conformando unha decisión fundamental para o futuro do noso país. Ese debate non pasa
pola sede da soberanía popular, nós non temos ningún tipo de participación e esperamos que ao menos o Partido Popular, fora da Cámara, se este facendo algo. Gracias, señor Lago. Grupo Parlamentario Popular, señor Puig. Vou esperar a auga que teño a José un pouco tomada. Vou esperar a auga. Gracias. Ben, bons días, señorías. Gracias, presidente. Certamente estamos de acordo con un debate importante e que tamén sería importante que, dado que a oposición ten 80% das cousas que tratamos no pleno, en cada pleno, estamos encantados de debatirlo, incluso como xa presentaron iniciativas tanto o Partido Socialista como o Bloque, sería bon tamén coñecer por fin máis aló deste decálogo que, en fin, é un pouco escaso, que é o que opina Marea sobre o financiamento autonómico. Dito isto, sobre a moción. A moción parte dunha premisa que non é certa, que algún voceiro recordou. Parte da premisa de que a Xunta está de brazos cruzados. Eso non é certo. A Conferencia de Presidentes do ano 2012 creou un comité técnico permanente de evaluación para analizar a aplicación dos sistemas do ano 2009. A Xunta está participando permanentemente niso, fixo alegacións no grupo de traballo, deu opinión cando o Ministerio publicou o documento de síntese no ano 2014 precisamente explicando cal era o custo diferencial da comunidade autónoma na prestación de algúns servicios. Cando se fixo a revisión do ano 2013 coa liquidación dese ano, Galicia fixo unha nova evaluación, o grupo de traballo continuou coa súa labor, fixo un segundo borrador no ano 2015 que a Xunta volveu a alegar e no ano 2016 se publicou un documento definitivo que se supón que é a base para a reforma do sistema de financiamento autonómico que se vende a vir. De feito, en xaneiro do 17 houve unha Conferencia de Presidentes na que, ademais da Comisión de Experto, quero recordar, e grazas, entre outras cousas, como aquí dixo o presidente da Xunta, que foi o primeiro que compareceu para explicar esta cuestión, se acuñaron na Conferencia de Presidente os principios que deben de presidir a reforma. Entre eles, o de garantía de acceso de los ciudadanos a los servicios públicos en función del coste efectivo de los mismos, que agora se ten mencionado como un dos obxectivos que xa está non só en Galicia, sino no conxunto do país. Evidentemente, as cousas teñen cambiado. Hai un experto que está traballando e que ademais non está traballando só na comisión, sino que é membro da ponencia que está facendo o informe dos técnicos e que presentará o seu informe en agosto. Por lo tanto, evidentemente, a primeira conclusión que hai que decir é que a Xunta está traballando, que evidentemente os técnicos fixarán un marco, despois virán as negociacións políticas, entre elas unha moi importante, na que hai unha contradición entre o que defendemos desde o Partido Popular en toda España e o que defenden os nacionalistas de algunhas comunidades autónomas, que se a nivelación aplícase a todos os servicios públicos ou só aqueles servicios públicos que se consideran fundamentais. Por lo tanto, a primeira premisa é falsa, a premisa na que se fundamenta é falsa. En segundo lugar, non é certo que en Galicia non haxe unha postura. Aquí pactáronse nesta Cámara e vostedes votaron en contra 27 ideas para a reforma do sistema de financiamento autonómico que o Goberno é un mandato, por lo tanto, fai súas, concretamente 10 criterios básicos para a equidade e a solidaridade plena, 4 instrumentos para mellorar a estabilidade, 4 propostas para mellorar a autonomía fiscal, 3 iniciativas para reforzar a coordinación e a lealdade institucional e 2 condicións para manter a sustentabilidade do sistema. Por lo tanto, esa é a posición de Galicia. Se temos obxectivos claros e a Xunta está traballando intensamente e, ademais, facendo con consenso, porque, efectivamente, isto foi votado por unha ampla maioría que este día do Partido Popular nesta Cámara, por que plantexan isto? Bueno, a nos parecenos de entrada, como xa se dixo polos dous portavoces dos grupos, ademais do outro bloque que interviron, claramente extemporánea. Haberá que agardar cando menos a que se rematen os traballos da Comisión Técnica para saber exactamente cal é o posicionamento da Xunta. Non ten sentido, como propón o bloque, debatir a posición da Xunta cando non coñecemos nin sequera o marco técnico que se